O Nadal achégase e xa se deixa sentir no ambiente, luces a punto de encenderse, vilas comezando cos decorados e fogares que están a prepararse para unhas datas nas que a tradición continúa moi presente. Cunha das fechas máis rechamantes do calendario acercándose, son moitas as familias que ultiman a decoración das súas casas. As árbores de Nadal con lumeados e adornos seguen sendo un dos elementos máis característicos, costume que se mantén ano tras ano e para moitos marca oficialmente o inicio das festas. Sí, algo, porque tengo los nietos, que si no, muchas ganas no, pero sí, la decoro, sí. O árbol mínimo teño que poñer, porque a miña filla, aínda que ten 25 anos, quer que o poña sí ou sí, entonces hai que facer un esforzo. Bueno, ponemos un árbol de Navidad e un pequeño nacimiento. No tocante á mesa, repiten patróns coñecidos. O marisco continúa sendo un dos grandes protagonistas nas ceas e xantares destas datas, acompañado de peixes, cordeiro e doces típicos que non adoitan faltar. Un poquito de marisco, porque es un día especial, ¿no? Carne, cordero, más o menos, lo clásico. Yo pongo siempre o cordero y un poquito pescado. Y bueno, y las famosas almejas a la marinera. Normalmente una sopa de primera, y después buscamos un pescado, si puede haber besugo o una cosa así, y después ya postres. Aínda así, hai quen prefire variar cada ano con novas receitas no menú festivo, todo dependendo do propio mercado. Variando, dependendo de como estea o tema económico, cos precios e todo. Mais aló das diferenzas, o que semella unir á maioría é a ilusión por compartir estes días en compañía, recuperando rituais que, para moitos, forman parte esencial do Nadal.